serie de vídeos nos que vamos a misturar series de televisión moi coñecidas con conceptos de historia e filosofía. Neste primeiro vídeo que vamos a presentar vamos a tratar a lógica do capital e os conceptos de plusvalía e alienación en Karl Marx, o filósofo do século XIX. E o vamos a centrar en unha serie de televisión que se chama Breaking Bad, que ten un personaxe, Walter White, que vamos a utilizar como exemplo. Vale, nesta serie vamos a forzar un pouco o audiovisual, as series de televisión, para que sirvan como excusa para presentar conceptos filosóficos. Vamos a ver. Bueno, vamos a empezar con unha serie de televisión centrada na historia de Walter White e que se estrenou no 2008, estivo en emisión ata 2013. Se chama Breaking Bad, seguro que moitos de vos as coñecedes. Tivo 65 episodios en 5 temporadas ao longo de estes anos, de 2008 a 2013. E o que nos presenta é a historia de Walter White, que é un profesor de química que se dedica a traballar dando clases no seu instituto e ao mesmo tempo traballa, ten un doble traballo, vive en Albuquerque, en Estados Unidos, ten un doble traballo onde limpa coches porque non lle chega o diñeiro. E o inicio da serie comeza cando Walter White lle diagnostican un cancro terminal e lle dan un ano e medio de vida. Se entera ademais de que a súa muller está embarazada, ten un fillo con un problema de movilidade que tamén exixe moito diñeiro. E entón decide que quere cambiar un pouco a súa vida e se vai empezar a dedicar a un terceiro negocio que vai a dedicarse a fabricar metanfetamina e a vendela no mercado negro. A historia de Breaking Bad é a historia da corrupción, de como Walter White vai cambiando ao longo de toda a serie e vai transformándose de un pai, de un marido, de un profesor a outra cousa. E nos vai servir para introducir o concepto de alienación. Pero vamos a deixar que el mesmo se presente con imaxe. Chemistry is the study of matter. But I prefer to see it as the study of change. You understood what I've just said to you? Yes. Lung cancer. Inoperable. The DEA took all your money, your lab. You got nothing. Square one. But you know the business, and I know the chemistry. I'm thinking maybe you and I could partner up. You want to cook crystal meth? You. Doctor, my wife is 7 months pregnant with a baby we didn't intend. My 15-year-old son has cerebral palsy. I am an extremely overqualified high school chemistry teacher. When I can work, I make $43,700 per year. I have watched all of my colleagues and friends surpass me in every way imaginable, and within 18 months, I will be dead. And you ask why I ran? We all in this room, we love each other. We want what's best for each other, and I know that. I am very thankful for that. But what I need, is a choice. I feel like I never actually make any of my own choices. Entire life. It just seems I never, you know, had a real say about any of it. This last one, cancer. All I have left is how I choose to approach this. These doctors talking about surviving 1 year, 2 years, like it's the only thing that matters. But what good is it to just survive if I am too sick to work? To
to enjoy a meal? To make love? For what time I have left? I want to live in my own house. I want to sleep in my own bed. I don't want to choke down 30 or 40 pills every single day and lose my hair and lie around too tired to get up and so nauseated that I can't even move my head. Me, what a, some dead man, some artificially alive, just marking time. No. Vale, como acabades de ver, Walter White é un profesor, lle encanta a química e lle gusta moito estudiar ou ser capaz de controlar as reaccións químicas. Vale, e eso o utilizo ao longo de toda a serie, se utiliza como unha metáfora da transformación, do cambio. Pero o interesante para nós é que, de algún xeito, ao principio da serie, vemos como Walter White é un pai. Todo o fai, ou todo o que vamos a ver ao longo da serie que vai facer, o fai para conseguir diñeiro, para conseguir suficiente diñeiro para pagar a súa casa, e para deixarlle suficientemente acomodados, de suficiente... para que queden suficientemente acomodados a súa muller e o seu fillo, e o fillo que vai nacer. E, bueno, de algún xeito, isto nos pode servir para conectar o concepto de alienación. Veredes, Marx pensaba que o ser humano vive fundamentalmente con unha gran capacidade, con unha gran potencialidade. Ten un montón de cousas que cada ser humano pode chegar a ser, a onde nos podemos chegar a ser. Marx entende que a través do traballo, é dicir, da aplicación da nosa enerxía física, da nosa enerxía mental, para transformar cousas da natureza, co que logramos, de algún xeito, realizar todas as nosas potencialidades. Para Marx, o traballo é un dos conceptos esenciais que explicarían o que é o ser humano. Pero Marx se dá conta que no século XIX, cos condicións nas que os traballadores, principalmente, vivían no capitalismo industrial da primeira revolución industrial, pois o traballo que realizaban, como traballo asalariado nas empresas, pois non lles deixaba facer moito con longas jornadas de traballo, sin moitas posibilidades, sin que realmente os beneficios económicos do seu traballo repercutieran en eles, porque Marx denuncia que caen nos bolsillos dos burgueses, dos capitalistas. De alguna maneira, o traballo nos ten que servir, decía Marx, para desenvolvernos e desarrollar a nosa esencia. Pero Marx di, e isto é interesante, que cando traballamos no século XIX, cando nos vamos a traballar para nosos empresarios, para nosos xefes, nós non nos realizamos, porque todo o producto do noso traballo non é noso, o tempo que dedicamos ao traballo non é noso, e realmente os beneficios que obtemos por noso traballo tampouco nos permiten facer moitas cousas. Entón, de algún xeito, nos sentimos alienados. ¿Alienado que quere dicir? Alienado quere dicir de alguna maneira nos transformamos en algo que non era parte das nosas potencialidades. A nosa esencia se destrói. O que facemos día a día non nos convence, non nos gusta. Eso é o que lle pasa a Walter White. Walter White vive nunha situación na que non está contento co seu traballo, porque traballou no mundo da química e todo o mundo o superou. Non se sinte considerado como profesor, non se sinte considerado como nada o que fai, nin como pai, ni nada do que lle fai lle satisfai. E o único que quere a partir dese momento é conseguir diñeiro, conseguir capital, conseguir a toda costa calquer cousa para poder sair adiante. E iso que vamos a ver agora na serie. Se vos fixades o seguinte corte que vamos a ver agora, veredes como se vai transformando Walter White. Isto e admitir que estás en peligro. Con quién estás hablando agora? ¿A quién te crees que tienes delante? ¿Sabes cuánto gano al año? Si te lo dijera, no te lo creerías. ¿Sabes lo que pasaría si decidiera dejar de ir a trabajar? Un negocio tan grande que podría estar en el Nasdaq se hundiría. ¡Desaparecería! ¡Dejaría de existir sin mí! ¡No! Está claro que no sabes quién soy. Te diré algo. Yo no estoy en peligro, Skyler. ¡Yo soy el peligro! Un tío abre la puerta y dispara. ¿Crees que sería a mí? ¡No! ¡Yo soy el tío que llama!
vamos a ver como Walter White adica todo o seu esforzo, todo o seu traballo para desenvolver a mellor, para fabricar a mellor metanfetamina que poda producirse no estado de Albuquerque. Pero para poder conseguir todo o dinheiro que quere, está disposto, ou pouco a pouco vamos vendo como se desenvolve a súa personalidade, está disposto a facer o que queira. O que faga falta para conseguir o capital, para conseguir o dinheiro. Acaba enganando a súa muller, mata xente, se convirte no mafioso máis mafioso do estado de Albuquerque. Engana o seu cuñado e mete a toda a familia en un montón de conflictos. Gana infinidade de dinheiro. Hai unha escena que podemos ver agora na que veredes que ten tanto dinheiro que non sabe que facer con él. No earthly idea. I truly don't. I just stack it up, keep it dry, spray it for silverfish. There is more money here than we could spend in 10 lifetimes. I certainly can't launder it, not with 100 car washes. Walt. Kids back. I want my life back. Please tell me. How much is enough? How big does this pile have to be? Vale, vamos a tratar de poñer todo isto un pouco na filosofía marxista. O que temos é a historia de un profesor, un pai, un futuro pai que de alguna maneira se sente alienado, extrañado, porque non está contento con todo o que é a súa vida e decide de algún xeito sacar dinheiro fabricando metanfetamina para convertirse ao longo da serie nun asesino, nun mafioso e acumular ingentes cantidades de dinheiro. Producir capital. Algún xeito vemos como o home alienado, algún xeito que se sentía él ao principio da serie, ao longo da serie se vai transformando nun home completamente diferente, aparentemente moi contento, por ratos, pero pouco a pouco tamén completamente extrañado, porque se convirte no que non quería ser. Algún xeito toda esta serie nos conduce a unha descripción perfecta do que para Marx é o funcionamento do capitalismo. Todo pola pasta. A pasta, dalgún xeito, para Marx, o capital, é a acumulación do esforzo roubado a outros a través da lexitimación do que estamos facendo. Walter White lexitima todo o que fai polo dinheiro. Walter White lexitima todo o que fai por lograr o mellor para a súa familia. Walter White lexitima, justifica, explica todo o que fai coa lógica do capitalismo. Igual que Marx dice que as ideas, a ideoloxía, a religión, todas as cousas que temos na nosa cabeciña son produto do sistema material, do sistema de producción material, neste caso a metanfetamina, a producción non droga ilegal, e de algún xeito esta forma de producción material crea toda unha serie de ideas, superestructura que justifican o que estamos facendo, pero ao mesmo tempo nos ocultan a realidade, nos extrañan da nosa realidade. A ideoloxía para Marx, polo tanto, unha justificación e unha maneira de reproducir a realidade na que vivimos. A historia de Walter White é unha magnífica descripción de como se produce o proceso de alienación dentro do capitalismo, como se justifica a apropiación do dinheiro en mans do capitalista, e, bueno, nos describe as consecuencias personais, pero nos describe perfectamente a lógica do capital. Os deixo con un último corte da serie para que disfrutedes coa interpretación do protagonista e espero que vos servire para acercarvos un poquinho máis á filosofía de Marx. Nos vemos na seguinte entrega. What did that phone call mean? Where is it? Where's the rest? What? The money, Skyler. Where is the rest? Skyler. Where is the money?